A conselleira María Martínez Allegue reuniuse hoxe con propietarios de vivendas afectadas polos lumes no concello de Cualedro e tamén en Monterrei. A responsable autonómica de vivenda desprazouse aos lugares de La Malonga, Lucenza e a Caridade para coñecer de primeira man a situación dos veciños e veciñas cuxos fogares se viron perxudicados polos incendios, como Samuel, que perdeu a súa casa, pero quere seguir vivindo no pobo. A ver, depende. A ver, o que din, porque dixeron onte, sabes, se é siniestro, míralo. A min gustaríame seguir vivindo aquí no pueblo, que levo aquí toda a vida. Allegue escoitou a veciñanza afectada e explicoulles as liñas das axudas activadas pola Xunta para que poidan reconstruir os seus fogares. Que estamos aquí, por suposto, para axudalos e para tramitar as axudas ao máximo, coa máxima axilidade posible, primando, por suposto, as que son residencia habitual e permanente e que víronse desprovistos dos seus fogares e que agora teñen que estar en fogares transitorios. Facer saber que a Xunta de Galicia sufraga o 100% do importe de alugueiro na mentre se rehabilite o seu inmoble ou na mentre adquira outro inmoble, que as axudas para residencia habitual e permanente ascenden ás 132.000 euros, máis de 16.200 euros de enxoval, mas ese sufragar o 100% do alugueiro na mentres non rehabilite a súa vivenda e os gastos de mudanza, os gastos de fianza, todo o que precise na mentres ese alugueiro. Tamén, por suposto, para as segundas residencias, pero isas terán unha tramitación posterior. Imos centrarnos primeiro nas necesidades humanas de fogares, toda a axuda posible, e aquí estamos, por suposto, para axudar e contactar cos afectados e facer saber que no que nos necesiten e no que nos podamos axudar, por suposto, estaremos aquí. Estas subvencións son compatibles con outras, como as do Goberno Central. A Xunta tamén asumirá o alugueiro temporal, ademais dunha achega complementaria de ata 600 euros máis para sufragar gastos derivados desta situación. Os afectados poderán percibir a contía de xeito anticipado, o que lles vai permitir acometer axiña as rehabilitacións das vivendas. A conselleira animou os veciños e veciñas a chegarse a calquera das 16 oficinas habilitadas, nas que recibirán asesoramento e información por parte dos técnicos autonómicos e tamén colaboración para tramitar as peticións de axudas.